Xullo despediuse deixando datos máis que positivos en materia de turismo para a comarca do Salnés. Os seus concellos recibiron 293.000 turistas, un 2,10% máis que o ano pasado. O número de pernoctacións foi de 1.100.000, cun tempo medio de estancia de 4 días. Datos que volven a ser excepcionales, datos que volven a ser algúns deles históricos. Está claro que a comarca dentro do noso país, da nosa comunidade, sigue sendo un destino punteiro diferente para ese turista nacional que busca algo máis que o sol e a praia, que escapa dese calor, pero que chega aquí e non ven solo escapando do calor e encontrase pois con todas estas excepcionalidades que lle podemos ofrecer. Por concellos destaca o incremento de municipios como Ribadumia e Meis, pero Sanxenxo continúa a ser o motor deste sector. 129.000 turistas elixeron a localidade como destino, 54.000 optaron polo Grove. Pero digamos que o turismo de interior, pois de alguma maneira se ve beneficiado precisamente dese turismo que pode ser, pois ao mellor Sanxenxo e Grove. O turismo nacional continúa a ser o dominante con 93%, a maioría chegan das provincias de Pontevedra ou A Coruña, destacando do resto do estado Madrid ou Asturias. Temos uns turistas nacionais tremendamente estables, con marxes de variación inferiores ao 1% de un ano para outro. Iso é unha garantía para esta comarca, porque xa sabemos quen vai a vir o ano que ven e de onde vai a vir. E como no 93% dos casos é turismo nacional, o temos tremendamente estable, co cal podemos non dormirnos nos laureles, pero sí dormirnos tranquilos. En canto internacional, sorprende Reino Unido, que aparece no segundo posto da listaxe de países de orixe, só por detrás de Portugal. Por primeira vez, supoño que en moitísimos anos, se convirte no segundo emisor de turistas internacionais na nosa comarca despois de Portugal. Isto é un dato interesantísimo. E aparecen tamén puntos de orixen novos, moi interesantes, Suíza ou Italia. Os datos achegados pola Mancomunidade do Salnés proceden do Big Data da empresa de telefonía Orange e tamén ofrecen información sobre o número de visitantes, aquelas persoas que están nalgúns dos destinos máis de media hora. O dato baixou lixeiramente ata 1.300.000 persoas, polo mal tempo que se rexistrou na comarca a principios do mes de xullo.